veña do Pereiro? Do Pereiro, do Ayuntamiento da Mezquita. E cantos anos ten, se non é moita indiscreción? 85 feitos para facer pronto 86. Moi ben. Mire, nós estamos facendo un reportaxe sobre os lugares de Galicia onde máis lumes, máis incendios ten habido nos últimos anos. E a parroquia do Pereiro, na Mezquita, é a que máis de toda Galicia en número de incendios tuvo nos últimos anos. Tuvo. Vostede é natural de Pereiro? Sí. Naceu aí? Nacín aquí, vivín aquí estou e aquí morrerei. Moi ben. Pois entonces vostede é unha voz autorizada, como se suele decir, para falarme desto. Como é o tema dos lumes? Vai cada vez a mellor ou vai cada vez a mellor? Bueno, agora non os ten habido. Aquí agora no noso terreno este ano ainda non houve ningún, o ano pasado moi pouco ou nada. Pero ses anos atrás, eso era de miedo. Por ese montaña dai que vai cara a Mezquita, ou polo lado da Vila Bella, ou polo lado da nosa serra, ou cara ao lado do Tameirón, había incendios todos os días. Todos os días. Vostede lembra que xa de nena ou de moza ou de adulta houbera lumes, ou é algo que foi máis habitual nos últimos anos? Home, cando eu era nena tamén había lumes, porque o forno onde cocíamos o pan, o tellado era de palla, e a cada pouco tempo ardía o forno. Había que ir a botar agua. E lumes tamén facían, porque aquí antiguamente a leña que se queimaba eran os torgos das uces e as uces. Entonces había que ir a facer unha arroxa, a queimar un trozo de monte para poder arrancar os torgos para quecernos no inverno. Que era a calefacción que tiñamos. Claro, totalmente. E vostede agora por que pensa que arde o monte? Que causas cree que hai detrás? Bueno, porque ten habido moitas sequías. Muitas, e ainda este ano non sei como non ten habido máis incendios, porque estaba todo abrasadillo, todo seco. E claro, outras veces tiran ao mellor unha colilla e ala vai, outras veces ao mellor prenden a adrede, pero calquera sabe que emprende nin como é iso. Veixo o lume, pero máis nada. É o que lle iba a preguntar, doña Rosa. Diga. No pueblo, na zona, sabe a xente quen puido? Sospeita de alguén? Nada, aquí non se sospecha de naide. Sospechaban dun canda coas ovellas, pero como lle dixen eu un ano á Guardia Civil, mire, fará multas, pero multas máis paga. Porque ás veces paga xusto por pecador, eu falo por experiencia. Porque nunha ocasión encontrousenos unha vaca que nos antes se viu o meu marido, tiñamos vacas e éramos labradores. E a mí naceron os dentes labrando e morrerei na terra. Entonces, estábamos esperando o veterinario que vivía na Mezquita e viña da Mezquita. Estábamos aí, e a vista eso todo por aí, porque tamén non había tanta arboledo como hai agora no río en todos os lados. Entonces, vimos un señor que escapou correndo para lá. Señor, quando demonios serais? Cando chegou o veterinario aquí, e xa lume dese lado, lume en todo. E dice o veterinario, pero será posible que acabo de pasar por aí e non había lume nin vinga naide? E xe, pois eu vin correr un home. Dixo, pois eu non vinga naide. E que chega aquí, e que xa haxa ese lume tan grande. Por eso lle digo, e non era o tal rapaz, que paga xusto por pecador moitas veces. Doña Rosa, dígame. Cantos veciños poden vivir todo o ano, eso menos no Pereiro, hoxe en día? Moi poucos. Todo o ano moi poucos, porque eu son unha que ao mes de diciembre xa me marcho para Madrid para onde a filla. E hasta a Semana Santa xa non volvo. Polo frío. Polo frío. E a miña irmá aquí ao lado, o mismo, marcha para as congadas coa filla, co xenro, e xa non volve tamén hasta cara ao Brau. E así sucesivamente, hai moi pouquiños veciños. O sea, xente que pode quedar, que falamos, 10 personas, 20? Por aí quedarán. E vostede, cando era nena, canta xente vivía no pueblo? Habría 400 veciños ou máis. Había muchísima xente, moita juventud, moito de todo. Que agora non hai nada.
o monte estaba máis ou menos cuidado antes e os campos estaban máis ou menos labrados antes. Os campos estaban labrados porque todo o mundo aproveitaba un pedaciño de terra para sembrar unhas patatas, o que era bom para sembrar patatas e para sembrar o centeno, que aquí era o que se comía, o pan de centeno que cosechábamos. Aquí non había outra cousa. E agora está... O trigo viña de Castilla, cerraron a fronteira e para aquí non viña nada. Agora notase máis abandono, digamos. Está todo abandonado, as fincas agora están todas abandonadas. Eu, por exemplo, digo, aquí era unha finca miña, pero non sei se é esta, se é aquela, todo de monte. Agora aquí non traballa nai das fincas, están todas a monte. E outra pregunta que vou rematando, doña Rosa. Dígame. O tempo, as chuvias, sobre todo, notase isto que se fala do cambio climático na súa zona, notase? Notase moito, home, cando eu era rapaza, chovía muchísimo, e nevaba, había veces que duraba a neve un mes, tiñamos que ir un engazo da erva facéndolle unha ruta ás ovellas pola carretera para ese lumbeiro para que comesen 4 de verde, 4 luces e 4 xestas. E así sucesivamente, agora esas neves non ven, desapareceron. Había uns ciros de metro de caramelos colgados nas tellas das casas. Andaban as rapazas aos pelotazos eles para que caíse. Dixenlle así sucesivamente, pero agora iso desapareceu tudo, agora non hai nada. E dicían os nosos vellos, lluevan abril e maio, aunque non lluevan todo o año. Ainda está, en abril e maio non caeu gota d'agua. En maio fizo a calor do mes de agosto. Así que está todo cambiado. Todo. E eu digo moitas veces, se os vellos volveran a este mundo e viran como está todo, volveríanse a meter no buraco para non ver lástimas, porque iso agora é de miedo. Porque antes estaban as terras todas labradas, todas traballadas, os prados todos limpios para segar a erva para o ganado, porque o que máis o que menos todo o mundo tiña unha vaquiña ou dúas, e había que mantelas co que se cosechaba. E o pan comías o que se cosechaba e as patatas. Entonces non había outra cousa. Moi ben. Xa vou rematando, doña Rosa. Iba a preguntar precisamente se hai animales, se hai algo de ganadería polo pueblo ou pola zona ou tamén foi a menos. No, ganadería hai aquí uns que ten un rebaño de ovellas que se apoderaron do pueblo todo. Por onde van non deixan unha parede, nin deixan nada. E vacas tamén. Aquí tamén hai os que teñen vacas. Hai unha vaquería aí arriba e hai outra aí arriba tamén, pero o das vacas vive na mezquita, é daqui, pero foi a vivir para a mezquita. E ten vacas, e ten becerros, e ten de todo. Pero collen as fincas, ponlle alambre todo alrededor. Agora pasa o ave cerca da casa, o ave, o tren. Sí, aquí estamos moi ben servidos. Mire, antes pasábanos o tren. Tiñamos tren para ir a Ourense e vir a todas as horas. Despois xa o quitaron. Quitaron os autobuses para ir ao tren. Que había un autobús todas as mañás e outro todas as noites. Porque iba para Ourense ás 7 da mañá e ás 10 da noite volvía para casa. Tiñan na estación un autobús esperando. Eso todo quitaron. Non quedou nada. Agora, o que ten coche viaxa e o que non o temos estamos na casa. Aguanta. Bueno, só lle quero a última pregunta por facer, que a verdade dá gusto falar con vostede con esa claridade mental que ten con 86 anos. É que Dios me conserve. No, desde logo é envidiable. Mire, quería lle preguntar si vostede cando chega a época de calor, de verao, pois, dado que está, xa lle digo, nunha zona que é habitual que arda, si ten preocupación ou incluso medo, ou si espera que poida arder, ou si xa o leva pois con normalidade. Non levámoslo con normalidade, porque aquí ten ardido moito cara a serra, moito cara así, pero alrededor do pueblo de decir peligran as casas de os veciños, non houve nunca así peligro. Nunca. Moi ben. Eso. Moi ben, doña Rosa, un millón de gracias. Moitas gracias por o seu tempo, vale? Por E ustedes por verme entrevistar. Moitas gracias, gracias.